Con máis de 15 séculos de historia, a Basílica de San Martiño de Mondoñedo, situada no concello de Foz, está considerada a catedral máis antiga que se conserva en España. O templo cumpre as características do primeiro románico. Unha planta basilical, dividida en 3 naves con cruceiro, rematadas en 3 ábsidas semicirculares suxeitas con arcos de medio punto. A fachada do século XII está formada por un sinxelo pórtico con 4 columnas de pedra e mármore, reutilizadas do vello templo do século IV. Sobre o lintel está representado o Cordeiro Pascual. Á dereita do pórtico, unha torre de 2 corpos do século XVIII resgarda as campás. O interior acolle un retablo de pedra calcaria que preside o altar maior e consérvanse os frescos máis antigos do románico galego, dos séculos XII e XVII. Debido ás súas características, é frecuente que este enclave albergue importantes concertos, sendo un exemplo a Semana de Música Xosé Alonso, que se celebra durante os días da Pascua.